Palmeira prepara xa a súa festa gastronómica do verán. A Festa do Polbo chega este ano a súa 12ª edición con arredor dunha tonelada de cefalópodo e 2 días de gastronomía, música e produtos do mar. Ribeira despedirá agosto cunha das súas citas gastronómicas máis consolidadas. A 12ª Festa do Polbo de Palmeira celebrarase os días 29 e 30, con velos aos fogóns e prezos populares para poder degustar arredor dunha tonelada de polvo. Pero o menú irá moito máis alá do cefalópodo. Mexillóns, empanadas e churrasco completarán a oferta nunha fin de semana pensada tamén para dinamizar a actividade económica e turística da parroquia. Unha festa xa consolidada no tempo no calendario de festividades na parroquia de Palmeira, concretamente este ano vai a ser o 29 e 30 de agosto, e bueno, é unha cita marcada no calendario con moitísima afluencia de xente, na que se van a servir case unha tonelada deste cefalópodo, pero que ademais a xente que visite Palmeira en estes días pois vai a poder degustar outras viandas, como pode ser empanada, pulpo, churrasco. Dende o Concello destacan tamén a importancia de poñer en valor os produtos da ría e o traballo dos profesionais do mar. Un fin de semana para disfrutar, para estar en familia e para degustar as viandas que nos presenta aquí a carpa, que vai a estar colocada tamén aquí no porto onde nos encontramos por o pulpeiro que ven sempre. A programación comezará o sábado 29 ao mediodía co pregón de Ana María Lorenzo Vizcaya, doutora especialista en medicina interna e hematoloxía. A charanga Os Galácticos acompañarán o inicio da festa e na sesión vermú será a quenda de rocolas. O día 29 teremos o pregón sobre as 12 da mañán, que será dado por unha veciña de Palmeira, concretamente Ana María Lorenzo Vizcaya, que é unha doutora especialista en medicina interna e tamén en hematoloxía. Estará toda a mañán paseando e amenizando por esta zona, por as calles de Palmeira, a charanga Os Galácticos. Seguidamente teremos unha sección vermú ao cargo ca actuación de rocolas, e xa a noite teremos a tais para terminar este día. O domingo, o grupo tradicional Arume será o encargado de abrir a xornada ás 12. Despois chegará a sesión vermú con Riverside Dukes e pola noite, Loren e Andrés poñerán o peche musical á festa. O día 30 faceremos un pasarrúas, pois a cargo do grupo de gaitas Arume, vermú a cargo de Riverside Dukes, e a noite xa nos amenizará Loren e Andrés xa para cerrar esta 12ª edición do grupo de Palmeira. 2 días de gastronomía, música e produtos da costa para despedir agosto en Ribeira. Palmeira agarda xa por unha nova edición da súa Festa do Polbo con 1000 kilos de cefalópodo como gran protagonista e o porto da parroquia como escenario.